perdona de tantas exigencias, pero é tamén a maneira de non perdernos estes elementos, non? Porque este como... Para aquí, que mando o jefe. No, es. Porque este é un sitio moi complexo, que ten moitas pezas, vedes que son todas pedras, non sabes? E aquí, sorte que está o bisneto do druida, que por o caso son eu. Pois, facendo tal... Bueno, mira, fixadevos, xa fora bromas, fixadevos, esta é a segunda porta, e por que chamamos porta? Bueno, eu sempre conto, había un artículo que se publicou a finais tamén dos 80 que se chamaba Cacharros con perforacións bitroncocónicas. E entonces dirías, profesores, coño, pero si iso é unha placa con furado, non? Entón, en vez de chamarlle placa con furado, chamarlle pezas con perforacións bitroncocónicas. Bueno, entón, para que liarnos, non? Esta é unha porta e se acabou. Ui, perdón. Fixarevos que estas pedras, primeiro, non teñen estes prismas, vamos así a falar como estupidar, estes prismas graníticos non teñen nada aos lados. É dicir, que, joder, si tallan de un lado e de outro, isto se pode ter eliminado perfectamente. O sea, que si se deixou, foi a propósito. Fixarevos, outro elemento. Vemos que está en línea ca porta de abaixo. Logo a línea continúa, pero vamos a ir descubrindo o misterio pouco a pouco. Logo vemos que ademais hai marcas de cantería, aquí hai marcas de punteiro. En cantería non se traballa, o sea, ti colles unha pedra e levas para taller, andas repiqueteando no sitio. E logo aquí nesta pedra, papel encima del. nesta pedra Tere non viu porque era imposible. O que temos descoberto, logo vamos ir vendo pouco a pouco. O que temos descoberto é que hai un montón de sitios que uns están diseñados para seren vistos pola mañá, outros que están diseñados para seren vistos ao mediodía, e este de aquí está diseñado para ser visto na tardiña. Aquí, nesta esquina de aquí, xusto aquí, aí hai a figura de un antropomorfo, que está cortada porque houve xente hai moito tempo que pensou que había ouro e cortou unha. E foi unha faena, porque cortou a parte baixa do antropomorfo onde supostamente tiña que estar representado o sexo. E por que nos interesa? Porque se ali temos unha figura femenina, esta é probable que fora unha figura masculina. A figura femenina está orientada en sentido oeste-este e esta está orientada en sentido norte-sul. A figura femenina vese o mediodía e esta vese a tardiña. Entón, quizá o sexo tibera tamén que ver con todo isto. Que tal un moncacho. Sí. No, e tivemos sorte... Por eso non sabemos se era macho ou femia. Sí, e tivemos moita sorte porque o paisano que me comentou quería vir a seguir picando para buscar ouro. Ademais, é que fixo ilusión, utilizou estas palabras. Ben, se ora mirades para atrás vosa, é certo que aquí pois, hai moita peneda. Fixadevos neste tema que vos comentaba dos acabados, incluso na pedra na que estou eu subida, pois igual se deixou aquí por unha cuestión ritual, pero en todo caso, bueno, pois eles fixeron a porta, eles deu igual, non? Pois que quedara pois isto así desta maneira. De todas maneiras, as pedras están traballadas, o sea, hai sitios que sí que están desbrozados, non? Para regularizar. Pero o que vos quero comentar é que deste lado dereito, se fixeron unha serie de desmontes na pedra para intentar achanzar este outeiro, non? O sea, este outeiro ten as ladeiras moi pronunciadas e desmontando o que se criaron foron pequenos locais, non? O sea, críase espacio útil. Para que? Pois igual para construccións, que logo veremos, ou cando menos para que se pudera congregar xente. Xavi. Porque están deste lado, fundamentalmente? Pois polas condicións orográficas, polas condicións xeográficas de configuración que ten o outeiro. Deste lado é moi difícil, é máis fácil deste outro. E agora vamos continuar.
Señora, de 16, pero... Sí.